Ola a todos, mirade que pedazo coche me comprei. A que mola? Estou nun dos lugares máis desexados do mundo, en Cuba. Tan desexado que foi colonizado, invadido primeiro polos indígenas, despois colonizado polos españois e polos ingleses, codiciado por americanos e por rusos. Pero quizás a conquista máis doce que sufreu Cuba foi a dos galegos. Non sei se sabedes que foron miles os galegos que saíron de Galicia para Cuba entre mediados do século XIX e mediados do século XX. Din que se integraron perfectamente. De feito, hai un dito por aí que fala de que os mulatos foron inventados entre un galego e unha cubana. Todos viñeron buscando unha vida mellor. Uns conseguiron, outros non. Hai quen fixo fortuna, os famosos indianos, e hai quen traballou duramente e non chegou a conseguilo. Casi todos tiveron un negocio pequeno. Bodegas, que eran o que eles chamaban ultramarinos, eran panadeiros, traballaban de chóferes. En fin, hoxe imos coñecer algunha desas historias, como a de Olga, que naceu aquí na Habana, logo estivo en Galicia e volveu. A historia dun home que tivo que fuxir da Guerra Civil e veu tamén para aquí, para a Habana. A historia do outro que foi cantante de ópera e boxeador. Son historias moi emotivas, moi bonitas, e son probablemente historias dos últimos galegos que emigraron aquí, a Cuba. Están espalladas por toda a Habana, por toda Cuba, así que para buscar a esa aldea galega vou ter que mover o coche. O tema está un pouco difícil, será mellor coller un taxi. Que tal? Hola, a que mola? Sí, xa sabemos que neste momento vos damos unha envexa tremenda e que por moito que vos digamos non é o mesmo ver isto aquí desde un bicitaxi que a través da tele. Pero confirmamos o que todo o mundo di. Cuba é preciosa. Ata o mesmísimo Colón dixo cando avistou a illa por primeira vez que era a terra máis fermosa que xamais viran ollos humanos. Esa mesma impresión tiveron a maioría dos galegos que durante máis dun século foron tamén conquistando Cuba. Desa invasión pacífica quedan moitas pegadas, desde a palabra gallego, que por certo se lle atribúe a todos os españois, ata a música, o idioma, o orgullo, a nostalgia pola terra e o espírito de sacrificio que sempre nos caracterizou. Entre meu pai e máis eu, levamos máis de 100 anos en Cuba, porque el veu no 98. Meu pai pasou aquí 3 gobernos. O español, a intervención norteamericana e o goberno cubano. Miña nai alá, como todas as galegas vellas, quería ter un fillo cura, pero vía polos ollos do indiano, que era meu pai. Optei por ir para acá como él. Había mucha propaganda de las Américas, que todo el mundo se hacía millonario, y algunos sí, pero la mayoría no. Por lo menos yo nunca he llegado al millón, de lo cual me alegro porque me he podido divertir mucho. Siempre trabajamos. Nosotros tenemos la dicha de trabajar siempre. Y todo el mundo me decía el gallego, el gallego, el gallego. O sea que el gallego es una palabra que nosotros arrastramos desde que nacemos hasta que morimos. Morriña, eso sigue cada día máis morriña. Porque temos tempo máis de pensar. Antes, cando un é rapaz, non ten tempo de pensar. Anda para arriba e para baixo e non pensa tanto. Cando vai vello é... Entonces, cuando te vienen todos los pensamientos, desde cuando tú saliste de aquel pueblecito pequeño y viniste a esta gran ciudad, en aquel momento una gran ciudad, cosas nuevas totalmente para un niño como yo con 13 años, que tú dices, bueno, ¿y todo esto a qué se debió? Chegar dunha aldea galega a unha gran cidade do Caribe debeu ser un cambio importante para moitos galegos. Algúns instaláronse nas aforas da Habana, en lugares como este que vedes, o barrio 10 de Octubre, unha zona obreira e de poucos recursos no que naceu a sociedade de Monterroso e Antas de Ulla. Disto hai máis de 90 anos, e mirade que activa está. Por suposto, galegos nativos xa quedan poucos, pero para os descendentes e para os cubanos que viven no barrio, esta asociación é vital, porque aquí as alternativas de ocio son escasas, non hai grandes teatros, nin museos, nin organizan concertos como no centro da Habana, así que a movida do barrio está aquí, no Monterroso. El grupo de aquí se funda en 1991 con el nombre Pontevedriña. ¿Por qué Pontevedriña? Porque nuestra sociedad se llama Monterroso y Antas de Ulla. Y el puente pequeño que une esos dos concejos
se llama Puente de Piedra Isla, que es Ponte Pedriña. Ia decir que na terra do ritmo do son cubano, do tumbao e da guaracha, a muiñeira ia arrasar entre as novas xeracións. Sí, é certo que a maioría destes rapaces son descendentes de galegos, pero tamén é verdade que algúns non teñen ningunha relación con Galicia. Son cubanos, dos puros, que non é o mesmo que puros cubanos. En fin, que o mellor é que uns e outros herdaron o sentimento e a paixón por todo o que lles veña de Galicia. A verdade é que resulta curioso e moi sorprendente, porque xa me diredes onde vistes un espantallo tan colorista. Entonces, ¿eres galega, tío? Claro, no, yo soy nieta de gallegos. Neta, bueno, nieta, eso sí. sí que eres de galego. Los dos abuelos fueron gallegos. ¿Y qué te inculcaron? ¿Qué te inculcaron a ti? Bueno, empezando por el habla. Empezando por el habla, que hay muchísimas cosas que mi abuela, por ejemplo, siendo gallega y viniendo aquí de adolescente y casada con mi abuelo, hacía muchos años viviendo en Cuba, hablaba todavía muchísimas cosas gallegas. ¿Y ti qué aprendiste de ella? A ver, ¿qué recuerdas? Bueno, pues Yenro, mi mamá, cuando llegó a mi hermano por primera vez al médico, le dijo, porque la pirola la tiene cerrada. Y el médico le dijo, ¿qué cosa es la pirola? Y dice, es la pirola. Y entonces después aprendió mi mamá que aquello no, que la pirola nada más que era mi abuela la que lo decía, por ejemplo. Marilyn es pura enerxía, de verdad, é que transmite enerxía. Mira, como lle explicarías ti a unha persona en Galicia que te está vendo como se vive a cultura e a identidade galega desde aquí? Bueno, pues mira, es una cosa que tiene que gustarte y lo llevas en la vida y entonces lo formas parte de tu vida. Aunque tengas otras cosas que hacer, tú vienes corriendo para acá, aquí te sientes bien, aunque tengas dolor de cabeza, tú empiezas tu clase y ya los mismos chicos te quitan todo, te sientes bien junto con ellos. Y 1, 2, de primero, 4, las manos hacia adentro, los brazos parejos, adelante, bien explicado. Jessica, los brazos. Por favor, vamos a tocar Marazón. Cantos sacrificios se precisa para manter viva a actividade de sociedades como esta. Marilyn é un exemplo dese esforzo. Ela foi unha das fundadoras do grupo de baile que formou cunhas amigas. Daquela pensaban que o baile era cousa de hembras, como din elas, ata que un día un mestre que chegou de Galicia lles explicou que non, que tamén bailaban os homes. Así que necesitaban mozos e os primeiros foron os noivos e os irmáns. Agora, xa vedes, no Monterroso teñen un montón de parellas de todas as idades e moito entusiasmo. O que non teñen son outras cousas, como pano ou liño para facer roupa, pero todo ten solución. Non me digades que estes traxes galegos de cores caribeñas non son espectaculares. A verdade é que aquí todo nos sorprende. E iso que agora todos temos moito mundo, pero para os galegos que no século XIX chegaban a unha Habana colonial en pleno esplendor, sí que tiña que ser impactante. Recordemos que os primeiros galegos traballaron case como esclavos nas plantacións, pero co tempo foronse facendo un oco na sociedade cubana. Algúns estudiaron, outros traballaron como chóferes ou cociñeiros e moitos montaron negocios propios como as bodegas, que eran pequenos ultramarinos, tintorerías ou casas de empeño. Me tocó venir en Magallanes y ese fue su último viaje. Prácticamente cumplí los 13 años a bordo. Tuve la oportunidad de tener una buena preparación, a pesar de ser un gallego semi-paleto, semi-analfabeto de aquella época, en comparación con lo que había aquí en este país. Tuve la oportunidad de prepararme y de poder hacerme sentir dentro de la colonia cubana como el gallego, que todo el mundo me dice el gallego, pero era el gallego que todo el mundo respetaba porque, bueno, pude adquirir conocimientos y destreza en mi trabajo. El problema es que yo venía en realidad para quedarme con un negocio que tenía mi tío aquí, que además era padrino, pero era una persona seria que nada más que trabajaba y dormía, yo trabajaba y también me quería divertir. Y entonces, bueno, él escribió a mi papá diciéndole que en realidad yo no servía para el negocio. Entonces me quedé sin trabajo, ahí empecé a trabajar en una carpintería, fui bolseador. Un día me dieron un golpe y yo mismo me retiré.
y me fui introduciendo en ese mundo del canto. Me cuerda al bajo barítono, canté Rigolet para Fuchil de Rigoletto, el Don Basilio de Barbero de Sevilla, el Stoney de Jalca, todo el repertorio que se hace aquí, pues yo era el que encaraba los papeles principales. Trabajé en una tintorería que era de mi esposo y trabajábamos en la tintorería muy duro todo el tiempo. Tengo 2 hijos y tengo 2 nietos y estamos aquí todos juntos. Y tengo familia allá, hermanas. Ya no se puede hablar más. Historias de galegos como as que acabamos de escoitar hai moitas espalladas pola Habana. Algúnas parecen case de película, pero son reais tanto como os seus protagonistas. Imos buscar outra. Bueno, como vedes, a Habana é un lugar precioso, pases por onde pases. Cada recuncho é unha maravilla. Eu estou aquí encantada, rodeada de tanto ambiente caribeño. Esta zona na que estamos é o barrio do Vedado. Aquí vive Olga. A Olga coñecémola no centro gallego. A primeira vez que estivemos, invitounos a vir á súa casa. Ten algo máis de 70 anos, é unha muller a que lle gusta ler, é moi coqueta, gustalle cantar, e sabe moitas poesías de Rosalía. Bueno, que eu estou desexando falar con ela. Dixeronme que vivía aquí, no 461 do barrio do Vedado, así que imos a ver se está na casa. Vamos. Que tal, Olga? Eu non sabía sempre que viñamos lendo, hoxe. Pillámoste lendo. Que estabas lendo? Eu estaba lendo unha revista. Bueno, que casa máis bonita tes. Es? Que pasada. Está moi bonita. E aquí o comedor, que é bello, non ves, hai moita humedade. Olga é filla de galegos emigrados. Ela xa naceu en Cuba, pero aos 9 anos volveu canai para Galicia. O pai quedou na Habana, pero cando comezou a Guerra Civil en España pediulles a elas que volvesen. De novo na Habana, Olga con 17 anos comezou a estudiar mecanografía e taquigrafía, pero sempre co recordo de Galicia na cabeza e no corazón. Miña nai era o demo. Ai, perdóneme o que lle digo. Por que dis que era demo? Bueno, era demo porque o meu pai mandábanos con que vivir. E a miña nai, sobre todo cando estábamos na aldea, a miña nai compraba porcos. E daba o tercio. Creo que era que eu compraba un par de porquiños, non? O capital puñeu. Entón, vostede criábano. 2 partes para o que o alimentaba e unha para o dono do diñeiro. Era así. Así era o tercio. Todavía existía cando eu estive lá. A mí non se me esquece que a miña avó estaban dormindo a sexta e tirouse da cama descalza. Cando lle dixeron que a súa filla estaba chegando con 2 nenos. Ao meu avó decíanlle o taberneiro da Mueiro. Sabe por qué? Non era taberneiro. El fixo pouco capital que tiña, fixo vendendo agua limonada nas feiras. Despois estiven ali na escola, na aldea, e despois fomos por Orense. Alguén me dixo que coñeceras a Otero Pedrallo. Sí, o coñecín. O coñecín porque ele era profesor de xeografía e historia no instituto, o único que había, que agora leva o nome del. Sí. Agora leva o nome del. Era o único que había ali. E a mí tocoume examinarme con el de xeografía e como se llama? E historia. E era un dos profesores mellor queridos no instituto. Dicíasme antes, cando volvín, sufrín adaptarme á xuventude de aquí. Sí. Que pasaba aí? Contame. Eu non sei, mira, aquí había outras costumes daquela. Non sei, porque eu sentíme distinta, porque eu tiña lá a miña xente xa. Claro. Os compañeiros da escola e do instituto, íbamos a pasear a calle do Paseo, as festas ali en Ourense, é un cambio que é distinto. Aquí había a primeira festa que me levaron aquí, eu choraba, mira. Por que choraba? Porque acordábame de lá, e despois eu escribirme con moita xente de lá. Eu todavía gardo, mira os anos que fai, e aquelas cartas gardo algunha todavía de lá. Fíxate tú.
Ti non deixarías un mozo alá? Bueno, sempre había alguén. Alguén había sempre. Tú sabes que sempre había alguén así, pero non tiña novio. Toda aquela non é un novio que me fixera chorar ni nada disso. Pero era costume. Entonces cheguei aquí, había outras costumes. Aquí era, daquela había moito rigor todavía. Aquí nas festas... Era todo moi festas, estricto, non? Rigor, quero dicirche que non salía ninguna rapaza de noite se non chevara a chaperona, como lle chamaban aquí. Como a que? Chaperona. Que é a chaperona? Bueno, a chaperona parece que se usou alá en España hai tempos tamén. É unha persoa maior que acompañaba a xuventude ás festas. Fálame da vida ahora aquí. Porque ahora, bueno, cada vez parece que se complica un como poquinho. digo galego. Aquí hai xente... Explícalle porque hai moita xente que o mellor non... Sobre todo xente nova. A xente maior galega sí que o entende porque alá tamén se viviu isto da cartilla, do racionamento. Claro, e ou unha época que tamén se viviu na posguerra. Hoxe a vida subiu moito. Utilizades unha cartilla, chamadeslle cartilla ou libreta, e con esa libreta que pasa? Bueno, con esa libreta temos un pan diario. Un pan? Un panecito diario, pola libreta, barato. Temos na bodega o arroz, a azúcar, os granos, cando veñen, algúns destos macarróns. Vamos, a cousa máis principal temos. Que cantidade de carne podedes ter asignada ao mes? Carne? Bueno, non cho digo. Despois cho digo. Isto quer dicir que é pouca. A ver, vasme a cantar ou non? Ai, permite. É que non teño voz. Con poquinha voz. Bueno, vamos a ver. A ver. Yo subila, yo baixala, costiña de Canedo. O subila, yo baixala, costiña de Canedo. O subila, yo baixala, o subila, yo baixala, o subila, yo baixala, perdiga preta do pelo. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Yo venía hablando un gallego muy cerrado, tan cerrado que mi padre no me entendía, y eso por la guerra. Y entonces los negritos del barrio decían, mira el galleguito, que no sabe hablar cubano. Cando eu iba á escola, castigábame por falar galego. E cando eu fui a España no 98, dúas sobrinhas miñas que estudiaban no colegio O Peleteiro de Santiago desaprobaron e tuveron que estudiar o Gran asignatura de galego porque non a aprobaron. É dicir que o que me castigaban a min, castigaron a ela, pero a la inversa. Tuve 40 anos sin ir alá. E cando cheguei, é un vello que dixo, hostia, veo o fillo do Caneda pequeno despois de 40 anos falando galego. E aquí hai moitos que van 2 meses a Alemania, ella se olvidou o galego. Bueno, nosotros vamos a comenzar hoy nuevamente con la sección Falando Lingua Galega. A ver, díganmelo todo. Falando Lingua Galega. Bien. Bueno, vamos a contar hasta 10. Dicía o señor do campo que ao principio os negriños non o entendían cando falaba galego. E xa vedes como cambiou o conto. En pleno barrio 10 de outubro, na Habana, na sociedade de Monterroso, os nenos descendentes daqueles galegos e daqueles negriños aprenden a falar galego. É ou non é bonito? 10. Muy bien. ¿Y cuál es la capital de Galicia? Santiago de Compostela. Santiago de Compostela. Mira, ti eres o profe de baile. Sí, aquí yo... Robertico é un dos profes máis populares, probablemente. Un entra na Asociación de Monterroso e de contado hoy falar de Robertico. Falase galego aquí, porque un entra
entra na sección de Monterroso e escoita falar galego. Sí, sí, a nosotros nos gusta y lo hablamos. Lo que realmente no estamos muy especializados, ustedes son mis maestros. ¿Y cómo se le dice a la tortuga? Tartaruga. ¿Y cómo se le dice a la canal? ¿Dónde? Tobogán. ¿Y al pollito? Pillo. Bueno, yo empecé aquí en el año 91 con el grupo. Sí. Y empecé a leer, a buscar, a indagar. Tengo mi bisabuelo. O bisavó. Mi bisabuelo que es gallego. Sí. Estuve en Galicia en un curso. Cal é a sensación? Porque sabes que pasa? Que a veces, cando estamos en Galicia, nós non chegamos a descubrir nunca cal é a sensación que ten de esos que estades fora, ¿no? Oiga, mire, es indescriptible, ¿no? Cuando yo llegué allí no me lo imaginaba, o sea, me lo imaginaba bonito, pero no tan impresionante. Esa plaza de Santiago de Compostela, esa iglesia, pero además estar allí, digo. Mira, es muy importante este centro para el barrio, ¿verdad? Sí, muy importante y que ha llegado a tocar a la fibra de la persona aquí en la ciudad. Además, es un centro donde uno se viene a esparcir, a entretener, pero además se siente, ¿no? No es un problema de que venimos y nos sentamos y bueno, y ya. Es que lo sentimos, ¿no? Hay veces que nosotros estamos aquí adentro y nos imaginamos que estamos en Galicia. Realmente. Y lo bailamos y lo disfrutamos. Hoy Galicia está más preto. Hoy Galicia está más preto. Escoitando a paixón coa que Robertico nos falaba de Galicia, un entende un pouquiño mellor a ilusión que aquí lle poñen a todo, o idioma, a cultura e, por suposto, a música. Nesta sociedade, os rapaces aprenden a tocar instrumentos galegos con repertorio galego, pero tendo en conta que Cuba é pura fusión, é inevitable que cando baixan do escenario e tocan entre eles se produza de forma natural esta mestura de ritmos. E ollo, porque o que fan estes rapaces non é tan raro. De feito, xa hai algúns grupos de música alternativa cubana que tamén fusionan a gaita con ritmos distintos como o hip hop, o rock ou co mesmísimo son cubano. En todo caso, a que nunca escoitarades unha peza galega con tanto aire caribeño. Sexa como sexa, a cultura galega respírase por cada recuncho da sociedade de Monterroso. E iso que, como din os cubanos, non é fácil, entre outras cousas porque lle faltan materiais básicos. Por exemplo, cando se lle pica un fol, non teñen outro para cambiar, así que hai que parchar e reparchar ata que aguante. E cando rompen a pandeireta, ui, iso sí que é un drama, porque as teñen contadas e como ouro en pano. Que mal repartido está o mundo, ou non? Escoitei por aí que a veces, bueno, que vos queixades un poquinho de que non se vos trata a veces igual que os que estades no medio da cidade. Al estar a las afueras de la ciudad, muchas visitas que vienen de Galicia no conocen de que este centro existe. Por ejemplo, en el mismo Monterroso y antes de Ulla, no saben de que este centro existe y en la forma en que está trabajando en la actualidad. Fundamentalmente, los nenos se la pasan aquí en el centro. Los días que no tienen clase están añorando de que haya una actividad para ir a esa actividad. Por eso es que el centro programa cada 2 meses una actividad, porque en realidad los nenos la necesitan, porque no tienen otra diversión. O sea que se notou na vida do barrio a partir do 90, cando montastes aquel grupo no que erades todos novios, que me dixo a túa muller, René, o marido de Marilín, erades todos novios daquela. O sea que sí que se notou todo aquilo que fixestes, ¿no? Todo, poco a poco, pero se ha ido logrando algo. Bueno, ¿qué necesidades tendes? Fundamentalmente, sí, fundamentalmente seguir manteniendo lo que es la tradición gallega. ¿Y cómo? Con vestuario, instrumentos, que es lo fundamental. Porque aquí no se puede fabricar eso, porque el material no es el mismo.
fundamentalmente eso. Non hai material para facer palletas, ni para arreglar as gaitas, ni para arreglar os foles, ni para arreglar as panderetas. Ese é un problema. Y pasamos mucho trabajo para mantener la escuela de baile. A escola está vivísima, Da gusto ver a esos pequenos, ¿no? Sí. Y con todo y eso, muchas gracias al pueblo de Galicia, que siempre nos ha llegado una poca cosa, pero la hemos mantenido, la hemos cuidado y con eso es lo que estamos haciendo. Arancha é lectora de galego na Universidade de Habana. Como decía, leva 2 anos. Que pasou? Que relación tes ti con este sitio? Pois, non sei, chamanme a madriña, chamanme moitas cousas. Cheguei un día, por casualidade, por René, que me trouxo, que era alumno meu nun curso, e dixo, tes que coñecernos, tes que coñecernos. E alá vin, e, bueno, fixeronme non o paseillo, pero case, e empezaron a poñerme nenos, xente, a falarme, non sei que, con Pepe, Marilín, e xa. E algo che fixo así pola pele? Moito, non hai vaguas que me caía, que todo. Porque, non sei, de repente foi ver Galicia aquí, pero de outra maneira. É como unha especie de Galicia imaginada, e se cadra xa non tan real, non? Que atopas o calor, a vida, que tiña como sabor de infancia, non sei como decirche. Normalmente sería un sentimento parecido, digo eu, o que terían estas sociedades cando se fundaron, algunhas hai máis de 100 anos, e que eu a veces preguntábame, como é posible, non, que se manteñan tanto tempo? Pero é porque ese sentimento se foi trasladando de xente en xente, de xeración en xeración. Tes a Pepe, que é galego, pero tes a Marilín, que é filla, o sea, ela naceu aquí, é cubana de cheo, pero segue tendo esa historia, pero además esa historia con repouso xa. Non é a imaxe que nós temos de Galicia. É unha imaxe imaginada, valga a redundancia. É como dicir, bueno, esta Galicia que quixera. Pero é bonita. Claro, é bonita, é tenra, é dura, porque logo che contan historias de migracións, de cando chegaron e cousas, e ás veces como que che collen a ti como, bueno, pues ti tes que entenderme, non? Pero esa mestura, ven dos nenos pequenos, vestidos de galegos, co traxe galego, pero cas cores caribeñas. Esa mestura é maravillosa. É que eso, é a cor, é traído, é a muñeira, pero con tumbao. Pero ademais é que... A muñeira con tumbao. Non fomos un grupo de xente elitista, non viñamos con carto, non viñamos para fomentar a nosa riqueza, senón que viñamos a facer país. E fixeron país co que había. Tanto fixeron que está chovendo. Mira, está chovendo. A culpa tele da vos, porque facía un tempo precioso, un sol divino. Está chovendo, mira se hai simbiose. É chegar un galego e poñerse a chover. E poñer a cámara da lala adiante, e chove. É o que hai. Mira, que necesidades, como os ves aquí? Vive das subvencións, o cal é unha esmola, porque agora hai, agora non hai, agora non poden pedir, chegaches fora de tempo. Pero ademais vive da retroalimentación dos socios, que é mínima, porque aquí non lles podes pedir unhas cotas altas, non as hai, non hai diñeiro. Entón é dicir, bueno, hai que loitar por esta xente, porque son, curiosamente, esos que menos recursos teñen de todas as sociedades, polo menos as que eu coñezo, pero para min son os que máis enerxía e as máis ganas de facer que teñen. Arancha, un placer estar contigo, Mico.
Que queres que levemos para Galicia? Queres que levemos algo? Non sei, a miña familia que debe de estar por aí e que casi non me ve porque dentro de pouco me van perder. Son máis cubana que galega xa casi. Oi, bueno, mamá, Arancha está ben. Como a todos os galegos que coñecemos hoxe, ao longo da historia foron milleiros os que quedaron prendados e prendidos desta terra. Pero tamén é certo que esa cousa tan nosa que é a morriña sempre estivo aí. Tanto que para manter a identidade, a lingua, a música, a sensación de ser galego, necesitaron fundar centros nos que reunirse e compartir vivencias. Centros que seguen activos tantos anos despois, grazas a que xeración tras xeración foron capaces de transmitir esa nostalgia e ese amor por Galicia. Para os da Lalá temos que recoñecer que esta visita a Cuba foi unha experiencia diferente, unha experiencia na que a música foi máis que nunca puro sentimento e pura emoción. Intervención norteamericana e o goberno cubano. Miña nai alá, como todas as galegas vellas, quería ter un fillo cura. Eu vía polos ollos do indiano, que era meu pai. E optei por vir para acá como él. Había mucha propaganda de las Américas, que todo el mundo se hacía millonario, y algunos sí, pero la mayoría no. Por lo menos yo nunca he llegado al millón. De lo cual me alegro, porque me he podido divertir mucho. Sempre traballamos. Nosotros tenemos la dicha de traballar sempre. Y todo el mundo me decía el gallego, el gallego, el gallego. O sea que el gallego... E son probablemente historias dos últimos galegos que emigraron aquí, a Cuba. Están espalladas por toda Habana, por toda Cuba. Así que para buscar a esa aldea galega vou ter que mover o coche. O tema está un pouco difícil, será mellor coller un taxi. ¿Qué tal? Hola. ¿A qué mola? Sí, xa sabemos que neste momento vos damos unha envexa tremenda e que por moito que vos digamos non é o mesmo ver isto aquí desde un bicitaxi que a través da tele. Pero confirmamos o que todo o mundo di. Cuba é preciosa. Ata o mesmísimo Colón dixo cando avistou a illa por primeira vez que era a terra máis fermosa que xamais viran ollos humanos. Esa mesma impresión tiveron a maioría dos galegos que durante máis dun século foron tamén conquistando Cuba. Desa invasión pacífica quedan moitas pegadas, desde a palabra gallego, que por certo se lle atribúe a todos os españois, ata a música, o idioma, o orgullo, a nostalgia pola terra e o espírito de sacrificio que sempre nos caracterizou. Entre meu pai e máis eu, levamos máis de 100 anos en Cuba, porque el veu no 98. Meu pai pasou aquí 3 gobernos, o español.
Ola a todos, mirade que pedazo coche me comprei. A que mola? Estou nun dos lugares máis desexados do mundo, en Cuba. Tan desexado que foi colonizado, invadido primeiro polos indígenas, despois colonizado polos españois e polos ingleses, codiciado por americanos e por rusos. Pero quizáis a conquista máis doce que sufreu Cuba foi a dos galegos. Non sei se sabedes que foron miles os galegos que saíron de Galicia para Cuba entre mediados do século XIX e mediados do século XX. Din que se integraron perfectamente. De feito, hai un dito por aí que fala de que os mulatos foron inventados entre un galego e unha cubana. Todos viñeron buscando unha vida mellor. Uns conseguiron, outros non. Hai quen fixo fortuna, os famosos indianos, e hai quen traballou duramente e non chegou a conseguilo. Casi todos tiveron un negocio pequeno. Bodegas, que eran o que eles chamaban ultramarinos, eran panadeiros, traballaban de chóferes. En fin, hoxe imos coñecer algunha desas historias, como a de Olga, que naceu aquí na Habana, logo estivo en Galicia e volveu. A historia dun home que tivo que fuxir da Guerra Civil e veu tamén para aquí, para a Habana. A historia doutro que foi cantante de ópera e boxeador. Son historias moi emotivas, moi bonitas.